A Secretaría de Migración e a Axencia Galega de Innovación pretenden establecer vías de colaboración que permitan reforzar a atracción de talento e o retorno de investigadores e investigadoras galegos no exterior. Destacan a importancia de promover accións conxuntas que potencien a captación no exterior de profesionais altamente cualificados no ámbito da investigación, desenvolvemento e da innovación para a súa incorporación aos axentes do ecosistema galego de I+D+I e o tecido produtivo. Un dos puntos principais nesta estratexia é a integración dos bolseiros do programa BEME da Secretaría Xeral que cursan mestrados en Galicia nos centros de coñecemento públicos e privados apoiados por este Departamento da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e FP para a realización de prácticas. Esta iniciativa permitiría chegar o talento retornado ao ecosistema galego de I+D+I, reforzando a conexión entre o ámbito académico e as necesidades do tecido empresarial e científico de Galicia. Tamén se explorarán posibles actuacións conxuntas tanto no territorio galego como no exterior, aproveitando a rede global da diáspora para atraer profesionais galegos que desenvolvan as súas carreiras en países estranxeiros. Ambas institucións coinciden na importancia de sumar esforzos para facer de Galicia un polo de atracción de talento investigador, clave para reforzar a competitividade e a excelencia no ámbito da investigación.